Bueno, moi boa tarde a todos e a todas. Imos a dar comenzo ao pleno ordinario do mes de maio de 2021, de 6 de maio de 2021, do Concello de Fene, con 5 puntos na orde do día. Perdón, alcalde, unha pequena intervención, se me permite, por unha cuestión de orden. Nos gustaría salientar, que nos lo fixeron chegar varios veciños, que as bandeiras están mal colocadas. Este é o salón de plenos e nos gustaría que se procedera por parte da alcaldía a colocalas na posición correcta. Bueno, non sei se a que se debeu este cambio e nos solicitamos desde aquí. Isto é un pleno, unha sesión ordinaria, isto é unha institución e hai que respetar as normas. Entón, a bandeira española, como ben vostedes saben, se non o sabe yo recordamos, ten que figurar no medio. Pois nada, moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, entón, punto primeiro, aprobación se procede das actas da sesión ordinaria do 31 de 3 de 2021 e das sesións extraordinarias de 31 de 3 de 2021 e 14 de 4 de 2021. Non sei se hai algunha intervención. Pasamos ao punto número 2, dación de contas da resolución da alcaldía dende o número 330 de 2021 a 501 do 2021. Se non hai ninguna intervención. Pasamos ao punto número 3, aprobación se procede da proposta da alcaldía de cambio de uso dotacional do equipamento EQ 76/SL e de expediente 2019/X999/001079. Paso a palabra ao concelleiro de Urbanismo. Moi boa tarde. Este expediente ven dictaminado favorablemente pola Comisión. Trátase dunha modificación no tipo de uso dun equipamento municipal que pase de educativo a social. É un cambio que legalmente pode facer o Pleno por maioría absoluta. É un cambio que ten os informes tanto de Secretaría como do Enxeñeiro Municipal favorables e traese aquí logo de que a Consellería de Educación autorice ao Concello a esa desafectación da escola para que nos podamos proceder á modificación do seu uso, que no plan de urbanismo está reflectivo como uso de equipamento educativo. E eu quería aproveitar para facer neste tema, para centrarnos nel e ter claridade sobre onde estamos, de que estamos a falar. Teño que dicir que en 1993 consta neste Concello que se cede a escola de Magalofes á Asociación de Radioaficionados Alfa Charlie, que no ano 2000 volve a haber un acordo de cesión en precario desa escola, mentras non existe outro uso por parte do Concello da mesma. No ano 2012, esta asociación solicita unha sustitución de un poste de formigón que sirve de base a unha antena da súa actividade de radiotelecomunicacións na súa actividade de radioaficionados. Ese expediente, esa solicitude de 2012 se inicia o trámite e hai un informe do Enxeñeiro Municipal dicindo, no ano 2013, dicindo que non se pode acometer a obra de sustitución precisamente porque é un equipamento educativo e non é un equipamento social, é dicir, necesita ese cambio. A partir de aí, no ano 2017, constan nas actas do Pleno o intento de modificar ese uso, esa calificación de uso do chan no ano 2017 e no ano 2020 a finales de ano, a principios de ano, concretamente o 2 de xaneiro, no pleno 2 de xaneiro, este pleno aproba, por fin, solicitarlle á Consellería ese cambio de uso desta escola e do resto das escolas
unitarias que xa nos estaban utilizando como escolas dende hai anos no Concello. Bueno, dende ese día ata novembro, ata o 17 de novembro do propio ano 20, non se obtuvo a resposta, 10 meses despois, non se obtuvo a resposta da Consellería, e agora xa, cos informes do enxeñeiro municipal e da secretaria municipal, informes, repito, favorables, propónse ao Pleno facer esa modificación de uso desa catalogación que fai o Pexón de uso de escola, de uso educativo, de equipamento de uso educativo e equipamento de uso social, que é máis amplo e permite darlle outro tipo de usos e permite, además, acometer esta obra de sustitución de un poste por outra base, que a razón que presentaba a asociación no ano 2012 xa van casi 10 anos aló, ou 9 anos enteiros, era a seguridade, non? Era un poste de formigón propio da parcela, propio do propio Concello, que está en malas condicións, e o estaba no 2012, e hoxe está peor. Entonces, é necesario sustituílo, e obviamente é evidente que o uso educativo na escola de Magalofes hai moitos anos que non o hai, e se pode facer este cambio, e entendemos ademais que é necesario facelo para que se poida colocar unha nova torre, que creo que era un compromiso de todos os presentes. Moi ben. Palabra do Partido Popular. Facía unha introducción ao concelleiro de Urbanismo sobre este tema, pero pasaba por alto algunhas consideracións que tamén resultan importantes e que tamén hai que salientar. Si ben é certo que toda esa trayectoria histórica respecto do uso dese local non é cuestionable por parte de ninguén dos presentes que estamos aquí, tamén é certo que houve un pleno o 2 de xaneiro do ano 2020, sendo alcalde Gumersindo Galego, no que se trouxo e se aprobou por unanimidade de todas as formacións políticas que seguimos hoxe presentes, porque estamos dentro da mesma legislatura, a desafectación da escola de Magalofes. Pero que se está obviando neste momento é que, ao igual que a escola de Magalofes, se traían máis escolas unitarias, como a de San Marcos en Sillobre, Fonte do Campo en Fene, Chamoso en Fene, Peleteiro en Perlío, Curros Enríquez en Maniños, La Armada en Maniños e Sotogrande en Barallobre. Ese foi o acordo plenario o que se chegou por parte de todas as formacións políticas que forman parte desta corporación. O 10 de xaneiro, continuando sendo alcalde Gumersindo Galego, se recibe na Consellería de Educación a solicitud de desafectación de todas estas escolas. Decía ahora o señor concelleiro que tantos meses despois, no mes de novembro, se contestaba que únicamente correspondía a esa consellería a Escola de Magalofes. Nos parece perfecto. E se trae a este pleno única e exclusivamente a desafectación da Escola de Magalofes. Nos queremos preguntar que fixo o Goberno actual do Bloque Nacionalista Galego, Esquerda Unida, Partido Socialista, co resto das escolas. Por que non se trae a este pleno a desafectación do resto das escolas? Cales foron as actuacións? Entendemos, a resposta foi en novembro, e que nos digan no mes de maio que o que estuvo a facer as tres formacións políticas para non poder cumplir ese acordo plenario. En función do que vostede nos conteste, pois nos interveremos para dar o noso sentido do voto. Moi ben, non sei se quere intervir. Esquerda Unida, non, o resto dos grupos, Esquerda Unida, Grupo Mixto. Partido Socialista. Realmente nos imos votar a favor, é algo que se presentou como unha moción desde o Grupo Socialista para o cambio desa torre que eleva moito tempo en malas condicións. Explicouselle xa na comisión o porqué da pregunta que fai a portavoz do Grupo Popular, do Partido Popular. Realmente consideramos que a labor que está facendo a Asociación Alfa Charlie, que non quita que as demais non estén facendo unha labor de similares características, si, dende o seu obxecto como asociación de ser considerado un ben de interés
polo tema das comunicacións e, sobre todo, cando hai algún tipo de problemas, consideramos que esa torreta tiña que estar xa cambiada desde xa fai ben tempo, porque realmente, en moitas ocasións, a propia organización, que é o Concello de Fene, utiliza, sí, as súas ondas para algúns dos servicios que se poden prestar en algunhas actividades. De todo iso é conocido que o estado desa torreta estaba bastante mal, pero ainda así preferimos non acelerar, ter presente, ter en consideración o seu estado. En algún momento, creo recordar, incluso se botou un pouco para atrás. Entón, hoxe sí que é un gran día, porque realmente ao final iníciase o tema de poder levar a cabo das expectacións das escolas, comenzando pola que sería esta primeira. E despois desta primeira virán as demais, co cual o noso voto vai ser a favor. Concelleiro de Urbanismo, as respostas. Sí, non, en relación ao que preguntaba, vamos a ver, a resposta que nos dá a Consellería di exactamente que o Concello de Fene, en virtude do acordo que adoptou no pleno do 2/1/20, segundo consta na certificación da Secretaría, solicita á Consellería de Cultura e Educación a autorización previa para proceder á desafectación das escolas de educación infantil que se relacionan, que son as que se mencionaron antes. Segundo, a Xefaturía Territorial da Consellería de Educación comunica ao Concello de Fene que despois das comprobacións oportunas, no rexistro de centros docentes non universitarios da Consellería de Educación, Universidade e Formación Profesional, verificouse o seguinte: a Escola de Educación Infantil de Magalofes, con enderezo do Pedrón, San Xurxo, Parroquia Magalofes, está incluída no dito rexistro, polo que lle corresponde á Secretaría Xeral Técnica desta Consellería conceder a desafectación. En canto ás demais escolas, a relación da que falamos, non son competencia desta Dirección Xeral. Ben, están desafectadas. Entón, non hai desafectación porque xa están desafectadas pola Consellería. Non hai desafectación, é dicir, non hai nada que tramitar coa Consellería, eles mesmos nos remiten que a única que aparece no seu rexistro é esta, que as outras non teñen a Consellería de Educación ningún tipo de competencia sobre elas. Partido Popular. Perdón, non, por complementar. Aquí, entón, o que iniciamos é o trámite, é dicir, é a aprobación deste cambio urbanístico unha vez que eles aceptan a desafectación. Outra cousa sería facer os cambios urbanísticos en outras parcelas municipais. Esa é outra parte, pero o que era a competencia da Consellería está clara, só era esta escola, non eran todas as demais. Os cambios urbanísticos podense facer de todos cos seus informes, cando corresponda, pero realmente demanda dese cambio non o houbo, como se houbo dende o 2012, desta escola, porque ten unha necesidade concreta de facer unha instalación concreta. Sí, Partido Popular. Bueno, empezando polo principio. Mire, eu creo que as preguntas que fixemos son moi concretas, pero entendo tamén a postura da voceira do Partido Socialista, máis neste caso que nos queira reiterar o que sobradamente coñecemos por ser concelleiros e despois tamén porque vostede nos lo repetiu bastantes veces. Pero, bueno, dito isto, nós non poñemos en dúida as labores que están facendo Alfa Charlie, porque lle volvo a repetir, as conocemos pola nosa condición de concelleiros e así mesmo as valoramos, non? Eu creo que aquí o que se está falando é dunha desafectación. Non se está falando da participación que ten unha asociación ou unha entidade. Non falamos da Iriños de Fene, que está no Souto Grande. Non falamos da Escola de Buceo. Non falamos da organización da Marcha das Mulleres, que están en Forte do Campo. Non falamos dos de Escras Fene. Non estamos a falar deso. Creo que fixemos unhas preguntas moi concretas. Existía un acordo plenario no que se acordou por maioría que se desafectarían todas e cada unha das escolas. E máis, un dos partidos que forma parte do goberno estaba a favor deso. Vostede, na súa proposta, presentaba a desafectación única e exclusivamente da Escola Unitaria de Magalofes. Se non se recorda. E cando se emendou, se introduceron todas e cada unha das escolas unitarias. Entón, a miña pregunta é: aquí o que está contestando a Consellería, por certo, póñanse un pouco de acordo, porque a señora voceira do Partido Socialista, ou aclare, acaba de dicir que este é o primeiro paso para a desafectación. Por favor, me gustaría que se nos contestara as preguntas.
o primeiro paso para a desafectación do resto das escolas. E o señor concelleiro de Urbanismo nos acaba de comentar que o resto xa estaban desafectadas. Mire, o que nos entendemos desta resolución, e con isto non me quería ir da pregunta principal, que era preguntarlle que estivo a facer o Goberno durante todo este tempo desde novembro do ano 2011, porque nin outro non lo contestou, pero sí é certo, o que vemos aquí é que a Consellería de Cultura e Educación, a que lle remitiu este Concello, o señor alcalde, como sendo galego, a proposta de desafectación de todas e cada unha das escolas unitarias que están aquí relacionadas, o que lle contesta é que a única que competencia desta Consellería, a que o alcalde se dirixe, o Concello, é a de Magalofes, que o resto dependen de outra Consellería que é a de Administración Xeral. Preguntamos, deixeme terminar, se a tebatura cerebral de Conselleira tal, autoriza a desafectación de Magalofes. O resto son competencia da Dirección Xeral de Administración Local. Simplemente estamos dicindo, o que lle está dicindo é, non solamente podemos desafectar a que temos nós, o resto dirixas a onde se teñen que dirixir. A pregunta é moi clara. Durante estes 5 meses, decembro, xaneiro, febreiro, marzo e abril, e maio, casi 6, que fixo o Goberno municipal de 10 de un alcalde e 9 concelleiros respecto ao resto das escolas. Nos gustaría que nos lo explicara. Despois, a labor que están facendo as distintas sociedades, entidades e asociacións, creo que o Partido Popular, non vou a decir máis que vostedes, porque máis que vostede non é nada, pero que o colaborador e que colaboraron con el ten un agradecemento hacia todas e cada unha delas. Centrémonos no expediente que se trae aquí, non é personalismos. É simplemente centrarse. Se non pode decir, porque que fixo o Goberno durante estes casi 6 meses. Moitas gracias. Entón, concelleiro de Urbanismo. Unha cousa é a desafectación que nos autoriza a Consellería nos di, aquí só temos esta, entón toda aquela argumentación de que había que desafectalas todas non era real, só hai unha, que era de Magalofes, precisamente, entón, eso xa mosquea un pouco, e a propia Consellería, que se fai? Pois preguntarlle á Consellería de Vicepresidencia Primeira de Xusticia e Turismo que se fai coas outras escolas en visto o que nos di a Consellería de Educación. E en materia de desafectacións de bens das entidades locais a comunidade autónoma só ten competencia para utilizar os dos bens comunais segundo o artigo 100, o sea, nada. Con respecto a estas escolas, esta Consellería ten estas competencias que son ninguna. Non teñen competencia ninguna. A de Cultura nos remita esta por si esta Consellería tuvera alguna competencia. Pero esta Consellería nos di que non ten ninguna competencia. Son edificios municipais a todos os efectos. E non ten nada a ver a un expediente, digamos, deste tipo, que se trata de cambiar a súa cualificación urbanística, que é o primeiro paso para poder autorizar, posteriormente, a colocación dunha antena. E vostede di, que fixo o Goberno? Mira, os trámites administrativos son lentos, porque hai que ir dunha administración en xaneiro que contesta en novembro. Esa que contesta en novembro, a finais de novembro, se lle remite a outra Consellería, que contesta posteriormente. Non sei siquiera se ten a data aquí de cando contestou, porque yo dicía eu. Claro, xaneiro do 20, parece ser. Parece ser. E posteriormente se fai o informe técnico e posteriormente o informe xurídico. E aí se arma o expediente e se leva a comisión. Pero esos son 15 meses. Vostedes gobernaron desde o 12 que peideu a asociación hasta o 15 e despois ainda gobernaron 2 anos máis. Que fixeron vostedes? Facelo, algo que vostedes non fixeron. Iniciaron, pero non iniciaron 2 veces e foron incapaces de acabalo nunca. Partido Popular. Mire, a usted sempre lle fallan moitísimos números, non? Sempre pasa por diante porque vostede pasou uns anos sin estar aquí, ou mellor estaba aí, ou aí, no Río Cádabo, pero aquí non estaba. Pero do 15 ao 18, pois, aínda que un xuez decía que non podía seguir gobernando o Bloque Nacionalista Galego, gobernaron 3 anos. Pero, bueno, dito isto, decirlle que a pregunta que lle fixemos acaba de usted decir agora. Simplemente preguntamos que fixeron, pois se dirixiron a outra administración. Vostedes desto non diron conta, nin dixeron absolutamente nada. Yo estamos preguntando agora, e usted o está contestando. Eu entendo polas súas palabras que o resto das escolas, e se non me gustaría que me corrixira, non necesitan desafectación algunha. Están correctas, non fai falta nada máis. Tal como pon neste
resolución da Xunta de Galicia da Consellería de Educación e Universidade co expediente que vostedes aportan ao pleno. Eu non digo que teña usted na carpeta, o que aportan en pleno, a información que lle dan os 6 concelleiros da oposición. Con esta, nos quedamos aí, que lle diríxanse vostedes a outra administración. Vale? Entón, as preguntas son claras. Se vostede non nos la dá, polo menos non la contesta. Entón, cal é a pregunta? O resto das escolas non necesitan desafectación. O sea, non é verdade que este é o primeiro paso, como decía a voceira do Partido Socialista, para iniciar a desafectación das outras. Porque claro que varía o voto do Partido Popular. Porque, mira, xa yo adianto, se a escola de Magalofes e o resto non teñen ninguna necesidade de desafectación, o Partido Popular vai a votar a favor. Pero se vostedes traen sesgado un acordo plenario que puderon traer perfectamente todo xunto, o Partido Popular vai ser abster. Entón, nos gustaría que non la aclarase. Quedan desafectados o resto das escolas? Hai que realizar algún trámite ante outra consellería para desafectar o resto das escolas? Pódenos contestar esa pregunta? Ante outra consellería, neste caso, a Administración Xeral, que pertence á Vicepresidencia. Outra vez. Hai 2 niveles diferentes. Unha cousa que indica o noso Plan Xeral de Ordenación Municipal, que indica o equipamento educativo en determinados sitios, que lle poño un exemplo, o módulo que temos en Perlío é un equipamento educativo, aquel módulo. Vale? Se nós quixéramos, o Concello quixera facer ali unha infraestructura de algún tipo, algún equipamento que non fose educativo, habería que modificalo neste pleno. Digo, por exemplo, modificar o uso. E iso non ten nada que ver coa Consellería de Educación. Outra cousa é a relación de colexios, de centros educativos que ten a Consellería de Educación no seu inventario de centros. Neste caso, que era o primeiro paso, que está afectado por unha cuestión competencial da Xunta, no que ten tamén competencias o Concello, que é na educación primaria, infantil e primaria, nese caso, o que se lle solicita a Consellería é a desafectación dunha serie de escolas nas que resulta que só a de Magalofes estaba afectada. Entón, ora están todas desafectadas. As anteriores xa estaban, pois foi eu que nos contesta a Consellería, non lles figura no seu censo. E aquí o que se fai é, unha vez coñecida esa desafectación da escola, cambiar o uso a nivel urbanístico, que é a competencia do Pleno, cambiar o uso urbanístico. No resto, pois xa se verá para que é necesario cambiálo, se para equipamento social ou para algún tipo de equipamento en concreto. Oxe, obviamente non hai esa demanda e non temos esa proposta. Urbanísticamente que se pode cambiar? Se pode cambiar todo, sempre que se justifique e se razone. O PXON, nese sentido, o di a propia lei, ten que ser dinámico e poder adaptarse ás necesidades da comunidade. E neste caso, é o que se fai. Un equipamento sigue sendo equipamento que en vez de ser educativo é social. E o resto dos equipamentos que temos no Concello que poden ter unha cualificación diferente, como lle acabo de explicar, o dos módulos que se utiliza para algunhas actividades formativas, pero non é de educación formal, pois ten ese equipamento educativo. De momento educativo, sí, pode ser outra cousa, tamén, pero hoxe por hoxe o PXON o califica así, non? Sí, quedou xa aclarado, entón. No, teño outra pregunta. Despois da intervención do Concelleiro de Urbanismo. Respecto ás escolas, que en ningún momento bueno, nesta relación do acordo plenario non se fala dos módulos en Perlío, eu quero, en concreto, das que están aquí relacionadas na propia resolución da Consellería de Cultura, según me parece entender do Concelleiro de Urbanismo, e me gustaría que me aclarara, non sería necesario para facer algunha modificación dos usos destas escolas, chamamoslle escolas, pero realmente se están facendo labores, bueno, actividades asociativas, incluso nunha hai un ambigú. Si sería necesario ter algunha autorización de algunha administración, neste caso, da Consellería de Administración Xeral. Esa é a pregunta, nos gustaría que nos contestara. Para traer o cambio de uso a este pleno? No. E nos gustaría tamén preguntar, xa que nos di que non, por que nos aproveitou esta ocasión para traer, quero dicir, aclarado neste pleno o punto, nos consideramos que o Goberno é moi pouco ambicioso, porque podería, xa sei que nos vai dicir, cando seña en outro momento, cando sexa necesario, etcétera, etcétera. Pero as cousas non son así, porque todos somos coñecedores dos usos que se están dando a todos e cada un destes locais que están aquí relacionados.
do movemento asociativo, incluso, repito, dun ambigú en algún deles. Entón, digo eu, canto vai esperar o Goberno para modificar os usos destos, ou vai deixar aí, que nos conteste un pouco en ese sentido? Porque nos parece que se podería aproveitar en esta ocasión para traer unha modificación de uso de algo que se ven desarrollando dende fai moitos anos. Se teñen vostedes algunha previsión? A ver, así tal como están planteando, é un rogo, non? É unha pregunta, un rogo, que se contestará en rogos e preguntas, se o queren facer a maiores, pero creo que o asunto é o que é, non? Mire, pero bueno, a ver, conteste. Sí, non, lle contesto sin ningún problema. Mire, estamos valorando dúas cuestións a nivel urbanístico. Unha, facer modificacións puntuais en varios aspectos, tanto normativos como de ordenación, e, por outro lado, estamos valorando a contratación do conxunto, da modificación do conxunto do Pexón. Alégrome de que hoxe o PP aquí faga unha aportación, con modificar o uso de todas as escolas, pero me alegro que o fagan. Tomamos nota e nas próximas modificacións urbanísticas consideraremos a súa proposta. Se non hai... Sí, eu quero intervir unha última vez para anunciar o sentido do voto. Mira, en canto aos usos, o cambio dos usos de determinadas parcelas, por exemplo, el polígono Vilar do Colo, Partido Popular, un tanatorio, supermercados, a evolución, gracias ao PP, que vos estabades en contra do cambio dos usos do polígono. Pero dito isto, nos o que queremos deixar claro que aquí existe un acordo plenario respecto a isto. Se nos acaba de explicar neste pleno. Nós non vamos a votar en contra do cambio de uso da Escola de Magalofes, pero nin desa, ni do cambio de uso de Curros Enríquez en Maniños, para que o entenda vostede. Vale? Eso é así de claro. O que pasa que hai que traer propostas, e cando vostedes traigan propostas aquí, poderán saber se o Partido Popular vota en contra a favor. De momento, as que trouxeron, pois algunhas apoiaron. Esta, en concreto, se vai apoiar. Foi unha proposta de todos os grupos políticos e se vai apoiar. Cando vostedes traigan propostas, podemos decir se o Partido Popular se apoia ou non. De momento, o Partido Popular sí que pode decir que a única modificación de usos que se trouxo, o Bloque sí que non apoiou, que foi o do polígono, que non estaría desarrollado o día de hoxe. Nos queremos manifestar, esperamos que o que nos di o concelleiro de Urbanismo sexa tal como di, que non sexa verdade o que decía a voceira do Partido Socialista, que estén desafectadas, que non sexa necesario ninguna autorización máis, e que traballen para cambiar o uso das asociacións, dos distintos locais de asociacións. O Partido Popular vai a votar a favor. Procedemos logo á votación deste punto número 3. Votos a favor? Apróbase por unanimidade. O punto número 4, mocións urxentes, non hai ningunha. Pasamos ao punto número 5, rogos e preguntas. Ten a palabra a voceira do Partido Popular. A primeira, nos queríamos preguntar a concelleira de Servicios Sociais porque nos ten pendiente, sabemos que non poido acudir á comisión ordinaria como este mes, creemos que por motivos de salud, vemos que, parte parece que está recuperado, o cual nos alegra, pero nos gustaría que nos contestara cantas horas están sin axudicar no Servicio de Axuda no Fogar, tendo en conta que este ano a Xunta de Galicia o incrementou este servicio para a FEN en 59.772 horas, que supuxo un incremento do 27,87%. Tamén vemos que existen diversas queixas de usuarios de servicios sociais, en concreto con este servicio de axuda no fogar, no que falan dunha queixa a través refírense ao coordinador ou coordinadora deste servicio e que lle rogan o señor alcalde, neste caso, que volva á situación anterior. Nos gustaría saber se lle fixo caso, se lle atendiu a reclamación destes señores e se tomou algunha
algunha decisión ao respecto. Tamén vemos con certo asombro o pouco respeto que existe por parte dos concelleiros do Goberno hacia esas institucións públicas, en concreto hacia este pleno, non? Nos atopábamos fai uns meses coa recepción por parte do Bloque Nacionalista Galego neste salón de plenos da señora Ana Pontón. Todos os meus respetos e dos meus compañeros hacia esa señora, que non é ni máis ni menos que unha diputada do Parlamento Galego. Nada máis, nada menos que acudía aquí en representación da súa formación política, do Bloque Nacionalista Galego. Se lle recepcionaba neste salón. Pero cal é a nosa sorpresa? Porque pensamos que era unha ida de olla do Bloque Nacionalista Galego, que se saltaran como un é o alcalde e do Bloque, pois xa autoriza ele, recepciona aquí a señora Pontón. Pero que cal é a nosa sorpresa? Cando fai unhas semanas vemos a 3 concelleiras do Partido Socialista recepcionando aquí a presencia do señor Abel Caballero, outro diputado parlamentario galego, todos os nosos respetos para el, pero que isto é a Casa do Concello. Que esta non é a sede do Partido Socialista, esta non é a sede do Bloque Nacionalista Galego, que para facer eses actos políticos haberá que pedir unha autorización. Nada por rexistro, nada por ningún lado, o sea, con unha sede aí diante, bueno, de escándalo. Queremos saber a que se deben estas actuacións, porque é que non teñen nin pés nin cabeza. Como se foran o vicepresidente e a presidenta da Xunta. Se non acuden a esta institución como presidenta da Xunta, que non o é, con moita diferencia, ou como vicepresidente, non algún cargo institucional, non teñen por que ser recibidos aquí. Nos gustaría un pouco de sentido, de respeto, hacia esta institución, que non é a súa casa, de ningún dos que estamos aquí, de ningún. Queríamos preguntarlle ao señor alcalde se se fixo algunha xestión coa Diputación pola falta de inversión nas carreteiras do Concello, tendo en conta que Parares, Mugardos e Fene é a menor de toda a provincia, non? Xa lle preguntábamos aí atrás por esta pregunta e queríamos saber se o alcalde fixo algunha xestión. Tamén vemos as concesións da Diputación en tema de deportes e de culturais, que Fene tamén totalmente abandonado. Queremos preguntar que pasa. Gobernan a Diputación Partido Socialista, Bloque Nacionalista Galego, en Fene igual, e parece que ao revés. Cada vez nos dan menos. Se teñen ustedes algún tipo de problema coa institución superior, e se non a teñen, que por favor se reúnan con eles e que lle expliquen cal é a nosa situación e por que co noso volumen de habitantes que nos corresponde tan poucas axudas. Tamén queremos preguntar que ahora que van a finalizando a carteira que lle quedaba de obras que deixou o PP aprobadas, fora das propostas que se trouxeron ao pleno para o POS, se teñen pensado desenrolar algunha iniciativa municipal e financiada cos fondos propios, igual que fixo o Partido Popular, que nos digan cales son as súas propostas. Seguimos sen ter noticias do alcantarillado da Rañoa, e por moito que nos diga a concelleira de Servicios e de Obras, que nos dice xa preguntaron, contestaron nada. Non seguimos preguntando porque non sabemos nada do alcantarillado da Rañoa. Si ben é certo que preguntamos bastantes veces, pero o alcantarillado sigue sin aparecer. Díquenos como vai ese tema, non? Con data de entrada de 15 de marzo de 2021, número de 1924, se notifica unha resolución da Consellería de Medio Ambiente no que lle traslada a este Concello unha proposta de resolución dun expediente sancionador en materia de desatación dun requerimento de Aguas de Galicia. Non é do río Cádabo, polo que nos parece, e nos gustaría saber en que consiste. Tamén víamos hoxe en rexistro de salida de onte que había unhas alegacións aos expedientes sancionadores en materia de medio ambiente. Nos gustaría que a Conselleira de Medio Ambiente nos dera algunha explicación a este respecto. Continúan as queixas dos veciños polo mal facer da Consellería de Servicios,
por baches pola falta de limpieza de cunetas. Fai 3 plenos, nos decía a concelleira que estaba o plan de rebacheos, empezaba a andar. Nos decía tamén que había un programa para a limpieza de cunetas. Estamos no mes de maio, nos xa yo anunciábamos no mes de setembro do ano 20 que viña a temporada de choiva e vostede nos decía que iba a iniciar esa limpeza. Queremos saber cando vai empezar e cando vai empezar co rebacheo. Solicitarlle que na rúa, na estrada, en frente do que era antigo Caracas, que vai a dar a matadora, pois existe un mal estado da beiroaroa que xa provocou a caída de diversas persoas, que, por favor, de peóns, cando teñen pensado amañalo, que xa van bastantes semanas en ese aspecto. Tamén queríamos preguntarlle polos carballás. Usted rebacheaban esa vía, fai escasos meses, por un importe de 3.500, está totalmente levantado. Queremos saber que vai facer con eso, se vai a volver a reparar, se lle vai a reclamar á empresa que contratou por eses 3.500 euros para a súa limpieza, para o seu rebacheo. Tamén, por esa zona, en relación co campo de fútbol, está totalmente desfeita a entrada ao campo de fútbol. Cando a pensan vostedes amañar? Ten unha absoluta falta de abandono e nos chama poderosamente a atención que, en relación co campo de fútbol, que vostedes o desbrozaran a semana pasada, de campo de fútbol dos Pinares. Nos chama poderosamente a atención porque non hai competición algunha, non hai entrenamientos. Que razón tivo a Consellería de Servicios para ir a desbrozar esa parcela? Nos decía na Comisión de Servicios que eso entraba dentro do contrato. Entonces, nós neste pleno lle preguntamos de que contrato? Porque do de mantenimento de instalacións deportivas, aparte de non existir, non se inclúe ese aparcamento. Nos gustaría saber por que desbroza unha parcela privada que non está cedida ao Concello. E nos gustaría saber quen a desbrozou. Según di esta concelleira, sería a empresa Sedega, que a que continúa prestando servicios en que se sería limpeza de instalacións. Tamén queremos facer chegar as queixas sobre o camiño das Arangas, en Maniños, que está totalmente desfeito. Cando teñen pensado pasar a rebachear ese camiño? En canto aos desbroces, non sei se ten un problema este goberno cos desbroces das parcelas privadas e do que non é competencia nosa. Queríamos preguntarlle á concelleira por que o trator municipal desbrozou a carretera da Palma, competencia da Xunta de Galicia, desde Barallobre hasta Maniños. Por que se gastan os recursos dos veciños de Fene en vías que non son competencia municipal? Nos dous márgenes, Tamén queríamos preguntar polos parques infantiles. Preguntábamos no pleno de abril, antes dos orzamentos, nos decía a concelleira, e así se pode escoitar na grabación e ver, que estaba previsto a creación dun novo cos orzamentos municipais. O concelleiro de Facenda encargábase de desmentir que eso fora así e que non existía ninguna partida para os parques. Queremos preguntar, que van a facer vostedes cos parques? Desde que chegaron ao goberno, fai un ano, e mira que os nenos ni siquiera puderon salir á rúa durante casi 2 meses. Non fixeron absolutamente nada. O único que fixeron foi retirar aqueles elementos que estaban deteriorados de algún deles sen facer ninguna reposición. Teñen pensado facer algo? Porque nun ano e medio de goberno do Partido Popular, desde abril do ano 18 hasta xaneiro do ano 20, temos aí o Parque de San Valentín, temos o Parque de Fonte do Campo, temos no Colexio o Ramo, o amaño que se fixo de todos os parques, temos o Parque Verde e os diferentes elementos que se sustituíron. Para un ano e medio me parece bastante, vostedes levan un ano sen facer nada. Que teñen previsto facer respecto aos parques? E que teñen pensado facer o Partido Socialista? Insistía no asunto da legalización dos parques, de que cumplían a normativa da certificación. Se están a facer algo neste campo. Vemos que vostedes
sustitúen elementos, os retiran, pero non, perdón, que os retiran dos parques e non os sustitúen, non? Tamén vemos que da Consellería do Mar notifica unha minoración do pago da axuda concedida ao expediente GALP 289, proxecto de Mar Vivo 2. Por que se produce esta minoración? Se non la pode explicar. En canto á oficina técnica, vemos que existen numerosas queixas respecto ao funcionamento dela. Queríamos preguntar, incluso existen suxerencias, non? Respecto a isto, nos gustaría saber que está pasando con esa plaza que se está a prever. Nos decía a concelleira de personal que non se sacaba, que se sacaba unha interinidade para que fose moito máis rápido. Vemos que isto non é así, que non está sendo rápido. E tamén queremos preguntarlle ao Goberno por que non adopta esa proposta que facía a concelleira voceira do Partido Socialista, ao meu compañeiro Juan Franco, cando era concelleiro de Urbanismo. Por que non, según vostedes, era factible, por que non se adapta ao posto de administrativa ao de técnico que cumple as condicións? Se ten pensado facelo o Goberno, se non lo pode contestar a proposta da concelleira do Partido Socialista, de Mar Piñeiro, non? Tamén vemos que solicitan un punto de recarga eléctrica, preguntamos se van a atender as queixas dese veciño. Tamén queremos preguntar por esa consulta pública do Plan Hidrolóxico de Galicia, como xestión dos riscos de inundación, en que consiste, en que lle vai afectar o Concello de Fene e como se pode contestar. Tamén queremos preguntar por que non están a abonar ese 30% que queda pendente a entidade deportiva Ximnasia Ferrolterra, que lle reitera que lle ingresen. Tamén preguntamos se vai existir algún tipo de problema, lle preguntábamos no pleno dos orzamentos, decía a concelleira de Servicios Sociales que ese non era o sitio. Esperemos que este sí que sexa. Tiveron algunha reunión con amigos de Galicia para xestionar esa axuda de subvención nominativa, como van a coordinala, non? Vemos tamén que existen diversas queixas en deportes, diversas sucerencias, en concreto, pois as instalacións, con un club de tenis que está a asistir, se van a facer algo ao respecto, se toman en consideración. Preguntábamos na Comisión de Urbanismo canto costou e de servicios o amaño de todos os bancos de San Valentín. Esperemos que non se nos volva a contestar que non se sustituíron, que se amañaron. Ya xa é a pregunta, canto costou o amaño de todos os bancos de San Valentín. Xa sabemos que non se sustituíron, pero se amañaron. Queremos saber canto costou. Cando teñen pensado abonar as facturas do PEL? No pleno de orzamentos estaban tramitadas 29 que se iban a levar a esa xunta de goberno, que eran o día 15 de abril. E a seguinte 69, a seguinte xunta de goberno. Na Comisión de Facenda se nos dixo que non se pagaran e nos gustaría saber cando se vai a abonar. O estado de alarma decretouse o 15 de marzo do ano 2020 e os señores autónomos non viron un pesiño dende aquela. E o levan vostedes anunciando a bombo platillo en cada comisión, en cada pleno. Cando pensan vostedes abonar esas axudas, que xa vemos a todos os establecimentos que pegaron o carteliño, axudas PEL, Concello de Fene, que o teñen pegado desde fai meses, pero os cartos na conta non entrou nin o primeiro. Cando teñen pensado abonar as axudas a estes señores e señoras? Vemos tamén que está a fallar o servicio de desratización e queríamos saber que está a pasar, se está a funcionar coa mesma temporalidade que antes, porque a verdade é que existen bastantes queixas respecto a este sistema. O tempo pasa, estamos en maio, queremos preguntarlle ao concelleiro de Facenda tamén cando teñen pensado traer algunha modificación das ordenanzas fiscais. Xa sabemos que non vai ser nada para tirar cohetes, non esperamos nada máis, pero sí que nos anunciaba polo menos a modificación de algunha delas. E tamén leíamos na páxina web que vostedes iban a modificar a ordenanza do cementerio. Esperemos que nos seña para subila. Dende aquí aproveitamos para facerlle un rogo. O Partido Popular a baixaba no ano 19, desde aquí lle rogamos que nos seña para subila. Pero, bueno, vemos que usted anuncia que van a facer unha revisión desa ordenanza e tamén aquí nos anunciaba de outra. Para cuándo?
Tamén vemos, por parte da Consellería de Facenda, que entraba como unha proposta económica sobre a venta da Cámara Agraria. Se lle preguntáramos ao señor alcalde se tiñan pensado por que deixaba pasar esa oportunidade para adquirila, tendo en conta o uso que se lle está dando por parte por parte municipal, como un garaxe para os nosos vehículos. Entonces, nos gustaría saber en que consiste e se é unha oferta para que nós podamos adquirila ou que nos comente un pouco. Tamén, canto cos centros educativos, queremos saber como van esas reunións. Nos transmiten que diversos centros lle gustaría que transmitir unha proposta ao Goberno municipal para que se fixera cargo dos comedores, e queremos saber cal é a postura do Goberno municipal ao respecto desta solicitude. E, por último, me gustaría facerlle un rogo, non? Señor alcalde, seamos esclavos de las leyes para poder ser libres, decía Cicerón, pero vostede non quere ser esclavo das leis, usted quere ser o amo. Cando un concelleiro exerce o seu dereito de recabar información sobre calquera asunto, o que ten que facer o alcalde, neste caso vostede, é responder en tempo. E xa que non o fai, polo menos o que se espera de vostede é un respeto e non contestar con definicións do que é un rogo ou de que é unha pregunta. E donde non se responden as preguntas, porque isto yo podía facer chegar o resto dos seus compañeiros, os 9 que o acompañan nesta andanza, estas definicións que vostede fixolle chegar a esta concelleira, pois é unha pena que non llo fixeran un manual a cada un deles, porque entonces xa non tendríamos que estar aquí e xa non responderían cando lles dea a gana, non? Os concelleiros temos o dereito de participar nos asuntos municipais, aínda que a vostede non lle guste. E cando decimos os concelleiros, somos a oposición. E tal forma nos ampara tanto a Lei 19/2013 como o resto da normativa. Entre esas disposicións anteriores á Lei 19/2013 encóntrase, sin duda, a regulación do dereito de acceso á información por parte dos membros das corporacións locais, contenida no artigo 77 da Lei 7/1985 de 2 de abril reguladora das bases de réxime local. Este precepto dispón que todos los miembros de las corporaciones locales tienen derecho a tener del alcalde o presidente o de la comisión del gobierno cuantos antecedentes, datos, informaciones obren en su poder de los servicios de la corporación y resulten precisos para el desarrollo de su función. La solicitud de ejercicio del derecho recogido en el párrafo anterior habrá de ser resuelta motivadamente en los 5 días naturales siguientes a aquel en que se hubiese presentado. Cabe reseñar, e así yo vamos a recordar, que os concelleiros temos 2 vías para solicitar a documentación. Unha normativa básica e específica no ámbito da administración local, que é evidente que con esta resolución que me fixo chegar o alcalde, o que pretende é que usemos a normativa básica, a Lei de Transparencia, e así nos vai ter que responder por escrito, pois como cidadán non cabe a resposta no pleno. Se este é o goberno da transparencia, este goberno que vostedes están a vender, o Bloque Nacionalista Galego, Esquerda Unida e o PSOE, que é incapaz, ou mellor dito, que se nega a resolver o tema dando unha resposta insultante, porque é unha resposta insultante, rogamos que sea a última vez que o señor alcalde falte o respeto dunha forma tan burda, e xa anunciamos que, dada a súa atitude, con esa resolución da alcaldía, nos vemos obligados a solicitar a comparecencia da concelleira de personal. E hasta aquí queda o noso rogo. E simplemente añadir que pode facerlle diversas fotocopias a esa resolución da alcaldía e polo menos 8 vanlle facer falta. Vamos a salvar un deles, vale? Rematou? Rematou.
Moi ben, pois bon, vamos a empezar a contestación. Penso que o alcalde van dirixir as 3 preguntas e o rogo. Entón, lle contestaremos a todo. Vamos a ver. En primeiro lugar, me chama moito a atención, e aquí sí que teño que ser bastante crítico coa súa atitude, que veña vostede dicindo aquí, despois de todo o que levamos aguantado neste pleno, a voceira do Partido Popular e ao Partido Popular en sí, que diga que hai pouco respeto a este pleno. Mire, efectivamente, dende sempre, pero non é... Ao mellor, mentras que estaban vostedes gobernando, non me acabo de dar conta, pero penso que sí, penso que sí. A Casa do Concello sempre estivo aberto para todos e todas as representantes políticas, sean do partido que sean. Claro, entendo que o Partido Popular solo queira que poidan vir os do Partido Popular, pero aquí, a este Concello, pode vir calquer representante de calquer grupo político. Vostedes mesmos teñen traído en algunha ocasión a representantes do Partido Popular. É máis, sí, é máis, incluso saben perfectamente que as roldas de prensa de cada grupo municipal se poden facer aquí, é dizer, sempre se pudo facer. O único detalle que hai, que di vostede, que a falta de respeto, mire, eu non sei se o veu vostede, porque cando queren mirar, miran. Pero cando veu Ana Pontón, como unha diputada, como di vostede, a este Concello se pideu por rexistro o Salón de Plenos. Se pideu por rexistro. E se non lembro mal, e estou seguro de que non lembro mal, cando veu o representante do Partido Popular, o señor Caballero, do Partido Socialista, o señor Caballero, tamén se solicitou o Salón de Plenos. Entrou por rexistro. Entón, creo que non é ningunha falta de respeto cando se solicita por rexistro no Concello que o Concello autorice, lóxicamente, xa, de forma automática que poidan vir. Pero están solicitados. Entón, ao mellor é que é un pouquiño ese o malentendido. Por outro lado, me fala vostede de unha petición, da falta de inversións da Deputación no Concello de Fene. Efectivamente, non só por eso, sino por outra serie de compromisos, e está solicitado xa desde fai unhas semanas unha reunión co presidente da Deputación, a que tamén fixemos de forma informal chegar ao vicepresidente, e estamos esperando a data desa reunión. En canto teñamos a data e o que ali nos contesten, pois terán a información correspondente. Pero xa lles digo, non é só pola falta de inversión en determinadas cousas que nos fixeron agora, senón que hai unha serie de compromisos que se adquiriron por parte da Diputación xa hai algún tempo e dos que só se solucionou unha mínima parte. Entón, están solicitadas. Teñamos constancia que están solicitadas. Por outro lado, me fala, efectivamente, da Consellería de Facenda. Entrou onte por rexistro, por parte da Consellería, unha especie de oferta para a adquisición da Cámara de Agraria por parte do Concello. Se recibeu onte todavía, vamos a mirar as valoracións a primeira vista, porque xa lles digo, non mirei nada máis que entrou onte. É unha oferta moito máis ventaxosa da que a fixeran fai uns anos, non me acordo, 3 ou 4 anos, creo que fora, non lembro exactamente. É máis ventaxosa, lóxicamente. Xa non din que van a vender a ningún sitio, senón que xa non la ofertan directamente ao Concello, pero temos que comprobar, ver as valoracións que fan os técnicos do Concello para ver se nos interesa, nos fan unha oferta. Podo lle adiantar que o que vin ali é unha oferta para pagar en 10 anos, pero, hai que mirar todo o que poñen porque, lóxicamente, aínda non se estudiou. Se se toma algunha decisión, lóxicamente se informará dela. E despois, volvemos un pouquiño a esta forma torticera de facer as cousas por parte do Partido Popular. Mire, por un lado me di que se como vostede como cidadán pide unha información ou pide calquer cosa ao Concello, pois resulta que legalmente ten dereito a que se lle conteste por escrito e todo isto. Correcto. Vostede como cidadán, vostede como grupo
político deste pleno, ten un regulamento, sabe que hai un regulamento en este Concello Orgánico Municipal que máis ou menos nos di como hai que facer as cousas. Yo dixen en varias ocasións en este pleno, vostedes sempre, e é unha costumbre que ten o Partido Popular aquí e en todos os sitios, interpretan a democracia a súa maneira. É dicir, se hoxe quero que me contesten no pleno, pido que... Non, quero que no pleno. Cando non quero que me contesten no pleno, digo que non, que me vale en comisión. Cando non quero que me contesten... Mire, creo que vostede mesma, en este pleno, hai 2 ou 3 plenos, nos dixo que as cousas que se pregunten en pleno e as contesten en pleno. Entón, eso é o que se está facendo por parte do goberno. Entón, non vale que unha cousa que lle contestamos en comisión, unha cousa que lle contestamos no pleno, ao día seguinte, e iso sí que me parece unha falta de respeto, e ora quero por escrito. É dicir, si se pode, e se vostedes nos din que lles contestemos de palabra, lle contestamos de palabra. Ten vostede contestación, me consta, de palabra, no pleno anterior e sobre todo na comisión. E ora o quero tamén por escrito. Mire, pois se nos vamos a ceñir, vamos a ir polo libro, como din vostedes, de que no que lle pregunten no pleno me contesta en pleno, non me vale. Pois vamos polo libro todos, non só cando a vostedes lle interesa. Ten vostede contestación de todo o que nos pregunta, unha e outra vez. De todas formas, non se preocupe, se vostede como cidadán mañán pregunta algo concreto, que en este caso, que, vamos, creo que ningún cidadán podría solicitar ese tipo de información, me parece, menos se se fala de traballadores e de nombres, con nombres e apelidos, que creo que se refire a usted a eso, por lo tanto, me parece ben que tamén obviemos eses datos, pois entenda que a veces hai que contestar poñendo por diante a normativa. Non hai ningún problema en volverlle a contestar unha e 1000 veces en comisión, en pleno, como vostede nos pregunta. Non hai ningún problema. De feito, creo que o que é documentación se lle remite toda, a non ser algo que ao mellor nos retrasemos, pero están recibindo vostedes, creo, incluso, ben por correo electrónico ou ben de forma xa oficial, con oficio incluído, toda a documentación que están pedindo. Entón, bueno, intentemos, e vamos a seguir intentando desde logo en este goberno, contestarlle absolutamente a todo o que vostedes pregunten e facilitándolle esa documentación que vostedes nos preguntan. Ahora, bueno, ten que entender que xa, bueno, si quere fago mención, como en algunha vez en este pleno ten ocorrido, de cando lle preguntábamos cando gobernaban vostedes en unha e 1000 ocasións, temos esperado por documentación ou por contestacións 6, 8 meses ou máis. Entón, bueno, isto como era un rogo tampouco me quero estender máis. Pero, bueno, paso a palabra, vamos a ver, empecemos. Pois casi concelleira de Servicios Sociais, que foron as primeiras preguntas. Sí, pois boas tardes a todas e a todos. Vamos a ver, as horas do SAF, que era unha pregunta que traía para a comisión, pero como non estuven, as horas do SAF que temos ahora mesmo pendientes de dar son a 28 de abril, 1.873 horas. En calquera caso, é certo que tivemos moitas baixas por falecemento, moitas renuncias polo tema COVID, así como renuncias parciais de horas, xente que lle correspondían máis horas e renunciaba a unha boa parte delas. A traballadora social que leva o SAF, como vostedes saben, estivo de baixa de finais de setembro ata mediados de abril, acaba de incorporarse, está reaxustando o servicio de forma que as horas pendientes pensamos que en breve estarán asignadas. Con respecto a outra cousa que me preguntaban sobre a Fundación Amigos de Galicia, creo recordar que no pleno dos orzamentos me preguntaban por unha nota de prensa que saiu sobre o tema de alimentos. Bueno, pois a nota de prensa se refire a que, aínda que é unha nota recente, é verdad, se refire a que os alimentos que a Fundación tiña almacenados nunha nave, pois todavía están pendentes nesa nave, pendentes de eliminar ou de destruir. No que se refire ao reparto que fan as familias do Concello de Fene, os alimentos, tanto frescos como perecedeiros, non veñen como viñan antes nun transporte, dende Vigo e todo isto, senón que
é o supermercado Gadis, en concreto, que recibe a petición dos alimentos que precisan as familias e se levan directamente do supermercado aos domicilios 2 veces ao mes. E con respecto ao que me preguntan de queixas de usuarios de servicios sociais, queixas sobre a coordinadora da Atendo, si houve algunha queixa porque, discrepancias entre a forma de, a veces, de que queren os usuarios e usuarias como se lles preste o servicio, son discrepancias que se están solucionando. Eu a xente que ven por servicios sociais atendo sin problema ningún os días que queiran falar comigo. E, son sin máis do día a día do traballo, non hai outra xustificación. Concelleira de Obras e Servicios, creo que é a seguinte, Cantera Llavo Rañoa, Perdón. Con respecto ao Cantarillado da Rañoa, xa yo contestei. Con respecto a dos baches e cunetas, tamén yo contestei. Con respecto ao frente ao Caracas, a que aí hai varias persoas, está pendiente de recibir a valoración para o seu amaño. Os Carballás, contesteillo. O campo do fútbol, contesteillo. O desbrozado dos Pinares, contesteillo. O camiño das Arangas, contesteillo. En canto ao desbroce da carretera da Palma, Barallobre desde todo o lateral, fíxose nun lado e fíxose sempre. Non é algo novo. Parques infantiles, retiraronse os que estaban mal, non se seguiu adiante ca legalización porque retiráronse. Si ten razón que o tema da valoración están valorados, levarémolos a cabo en canto poidamos. Con respecto ao expediente dos bancos, quedei de enviar. Non se preocupe que yo enviarei noutro xingoxe, pero envío, yo non teño ningún tipo de problema. En canto a... non teño nada máis. Todo o demais contestouse xa varias veces. Non lle gusta o que yo contesto, pero... Señor alcalde, unha cuestión de tal. Lle queda a concelleira de Servicios. Non contestou a nada, pero que aparte ni siquiera dixo xa contestei. Hoxe se fixeron unhas preguntas concretas sobre o campo de fútbol, empresa que desbrozouse foi Sedega, todo eso, ni siquiera dixo xa contestei. E, por certo, tamén en alusión á súa resolución da alcaldía e con respecto á concelleira de Servicios, lle queda contestar no pleno de hoxe canto facturaron en concepto de que as empresas Uso 29, Forestal, Pazos Jardincelas e Arce. Eso se lle pregunta... Non se preocupe, non, foi o mismo, se preguntou no anterior. Por eso que lle deu unha copia ao señor alcalde desa resolución, de como se contestan as cousas. E lle quedou do campo de fútbol, tamén. O resto, o camiño das Arangas que de hoxe, se vai a reclamar a empresa que desbrozou, que rebacheou os Carballás e pagou 3.500 euros e volveuse a tal, se ten pensado facer algo no campo de fútbol, o das Arangas é un tema de hoxe, o sea que nunca se lle preguntou. Por favor, empresa que desbrozou o campo de fútbol, empresa unha parcela privada. Vale. Entonces, contestaralles... Volverei a contestar e dareille toda a documentación que pideu na comisión e a que na ten mandareilla por correo. Pero as outras preguntas contestaronse o seu compañeiro en comisión. Bueno, pasaremos... temos ahora minoración GALP, concelleira de Promoción Económica. Hola, boas tardes a todos e a todas. Respecto ás axudas do PEL, tiñan ata o día 30 para presentar a documentación requerida. A partir dese día, a técnica empezou a revisar os expedientes e así mirar as facturas que presentaron, se entraban dentro dos requisitos solicitados que poderán ser abonados. Entón, todavía están en trámites. Respecto a CN Vivo, son xa varios anos os que se van pedindo esta axuda, entón, eso fai que o GAL baixe o importe.
Simplemente é unha cuestión de anos requeridos. Conselleira de Medio Ambiente. Alcalde, Sí. a ver, estamos preguntando sobre unha minoración de unha subvención xa dada, o sea, de algo que se tiña que cobrar e que se minorou, non do que se vai facendo baixando. Sí, a mellor entende... A pregunta é Disculpa, non, entón non dun dato entendín a concreto, pregunta. sí, do dato concreto da minoración. Defenden Mar Vivo 2? Pero é que por eso, porque xa se pediron durante varios anos. Efectivamente, eso ben dado porque non se fixera toda a inversión. Foi de cando estuveron, se non lembro mal, foi precisamente cando estaba o señor Franco de Nogal 2. Claro, que creo que non chegaron a inversión total e a xustificación agora, 2-3 anos despois, faltaban unhas cantidades. E ese é o que... Claro, é que en realidade me facedes esa pregunta, pero sodes vosotros os que empezasteis con este proxecto. Non sei que diferencia hai, pero bueno, Marta, vale. por favor. Boas tardes. Respecto ao requerimento de Augas de Galicia, eles solicitáronos un plan de actuación respecto de algúns vertidos que había neste Concello. Estes foron atendidos desde que se tivo coñecemento do resultado da inspección. Foron atendidos verbalmente e presencialmente co persoal da empresa que ten contratada Augas, que é PCV. Enviárose as alegacións, que se queres, pois, paso-vos unha copia. Simplemente, alegáronse que foron atendidos, que non foron desatendidos, e estamos en espera de resposta. De Cultura, creo que hai... Si, Medio Ambiente falta. Sí. Mira, usted me o contesta as alegacións que salieron onte. Sí, pero eu tamén lle pregunto o rexistro de donador. Foi a sexta pregunta que fixen, con data 15 de marzo. Foi o mesmo, eles mandaron o requerimento, as alegacións foi o que se lle contestou por rexistro. Sí, claro. Son de varios vertidos que levaban abertos, son os que quedan por tratar son dos vertidos particulares, de vivendas particulares. Creo que me faltaba tamén o tema da desratización. O tema da retización estáse realizándose en ningún problema cada 3 meses, que é o que está cada 3 meses, sí. De deportes, ensino, hai dúas preguntas polo menos. Pois de ensino nos reunimos, sacamos as necesidades que teñen en todos os centros para despois podernos reunir con todos e ver cales son as prioridades. E sí que en algún dos centros había preocupación polos comedores, en concreto un estaba moi interesado únicamente en resolver esa situación. Entón, despois de ter a reunión con ele esta semana, tivemos despois unha reunión coa diputada provincial María Muiño, que nos deu unhas indicacións de unhas experiencias que podía ter ela. Temos pendente agora de concertar unha reunión coa xefatura territorial para ver a viabilidade das dúas opcións que podemos baraxar, o que señan pola Xunta ou, mirar, porque tamén teñen a preocupación polos madrugadores, que non o inclúe na Xunta nos comedores. E despois, no de queixas de deportes, sí que se están contestando, son queixas que recibín personalmente por teléfono e lles aconsellei que as meteran por rexistro, porque, de feito, no tema da pista de Centieiras hai bastante xente que son contrastadas a favor e en contra, entón se están atendendo e se están mirando posibles solucións para que estén todos contentos. Concelleiro de Facenda ten algunhas ordenanzas? En canto a oficina técnica, eu tamén teño queixas. Cando cheguei a este Concello só había un técnico, agora volve a ver só un técnico. Hai dous, pero arquitectos técnicos cheguei e había un, e volve a haber un.
as ofertas de emprego, como ustedes saben, estaban sin sacar. Xa lle respondo que nas ofertas de emprego sabe perfectamente que había unha de promoción interna e outra de quenda libre, así están, e así se sacarán cando toque. E en canto a esa celeridade que fala, home, están correxindo os exámenes, é dicir, están facendo a valoración dos méritos dos que xa se presentaron. Eso na semana que ven agardemos que aproben máis de un para ter varias opcións e ter unha lista que nos permita manter o servizo o mellor atendido posible. Eu lamento moito as queixas e son o primeiro en queixarme tamén de que temos que funcionar mellor, pero poñendo todos os medios posibles, estamos neso. Eu conto eso, que na semana próxima, sei que además hoxe precisamente estivo reunido o tribunal, quero dicir que examen, valoración de méritos e xa, eso está para inmediato. E canto a ordenanzas fiscais, aí non sei se o saben, se incorporou xa un técnico máis ao Concello na área de intervención, e temos unha persoa tamén contratada en un programa específico para o tema de desenvolver o tema das ordenanzas, en concreto o tema da EDAR, que estaba aí pendente desde o ano 2015, e agora poderemos ir traballando un pouco máis desafogadamente na área económica, porque empezamos a ter máis recursos, máis persoas para poder facer os traballos e poderemos sacar esas ordenanzas adiante, facer as revisións oportunas, algunhas nas partes económicas e outras nas partes puramente do desenvolvemento das mesmas, que ten unha parte técnica tamén que é importante. Moitas, darlle unha volta, que non lle competen á Concellería de Facenda, sino a cada un dos departamentos de facer as súas propias propostas, tanto en deportes, como en cultura, como en benestar ou o cementerio. Pode ter unha parte que é económica, pero outra parte de funcionamento do propio servizo que se presta, non nas tasas. Estas están, non sei se quedaba algunha, estaba mirando, hai unha consulta, falaba algo do plan hidrolóxico. Sí, que se nos pode informar, tamén queda, porque non se lle abona o 30% o Club de Ximnasia Ferrolterra. E do plan... Perdón, o do plan hidrolóxico, creo, mira, non sei exactamente, porque entraron varias cousas referidas ao de... Non, pero que non creo que... Non sei se é o de augas. Sí, pero entón non é do plan hidrolóxico en sí, era para os... Pon consulta pública do plan hidrolóxico de Galicia, guión Costa, como de xestión de riscos de inundación. Si, nada, eso piden permiso aos de Galiza para poñer unha... Básicamente, eu resumo así para que se entenda moi fácil. Aí arriba, en Ponte do Porto, aquí, onde no río Cádabo, poñer un muiño, como un anemómetro, pero da auga. Si, un caudalímetro, para medir o caudal do río. Supoño que lle teremos que cobrar todas as tasas que se lles poden cobrar, porque eles nos soplan cada vez que pedimos. Había o do 30% de Ximnasia, de que está pendente do Club de Ximnasia. Pero que reitera, eu non vin, a mí non me pasaron. Bueno, revisarémolo e daremos contestación, lóxicamente. E lle daremos contestación. Bueno, pois, se non hai nada máis, damos por rematado o pleno e hai unha palabra pedida, pero o pleno se dá rematado. Cando queira, sí.